Dar comezo a esta sesión extraordinaria. O primeiro punto da orde do día, que sería a lectura das actas anteriores, sería a acta da sesión ordinaria celebrada polo Pleno Municipal con fecha 7 de novembro de 2019. Algúna aclaración ou observación por parte do Grupo Popular, por parte de Somos? Pasamos a votar entonces este primeiro punto da orde do día. Votos a favor? Pasamos, sí, a ver si estamos, faltaba hasta. Tamén vamos a pasar a aprobar a acta de decembro, do 12 de decembro de 2019 en sesión extraordinaria. Algúna aclaración, observación por parte de... No. Eu creo que mirei así por arriba, Dolores, creo que hai un erro na redacción. Eu creo que aquí pon ordinaria, creo que é extraordinaria esta acta, se non me confundo, non? Modificar eso porque es sesión extraordinaria no sitio de ordinaria. Modificado esto, votos a favor. Quedan pendientes as aprobacións das actas dos plenos anteriores en sesión extraordinaria do 28 de 3 de 2020, Dolores, e do 17 de 6 de 2020 en sesión ordinaria do 2 de 7 de 2020. Perfecto, que serán para o próximo pleno. Pasamos ao punto número 2 da orde do día, que é informe de morosidade. Pasa a comentar o punto a secretaria municipal, Dolores. El periodo medio de pago es de 38,84 días. Pagos realizados dentro del periodo legal de pago, 73, por un importe de 89.098,45. Dentro del periodo legal y fuera del periodo legal, el número de pagos ha sido 380 por un importe de 335.402,82. Las facturas o documentos justificativos teniente pago al final del periodo. Dentro del periodo legal quedarían 238 por un importe total de 133.347,98 y fuera del periodo legal quedarían 320 por un importe de 336.875,24. Es el resumen del periodo medio de pago que se presentó el día 31 de julio. Perfecto. Este punto non se vota en o informe de morosidade. Pasamos ao punto 3, número 3 da orde do día, que é ratificación, adhesión ao programa Ágora. Bueno, o programa Ágora, o que simplemente se trata de ratificar o acordo xa, bueno, de alguma maneira xa presentado do programa Ágora da Diputación de Pontevedra, que digamos que se trata do aproveitamento dos espacios públicos, ao cal o Concello de Ribadumia pois se quere sumar, adherir a ese convenio precisamente para poder optar as subvencións ou a próxima subvención que, bueno, pois que poden estar en curso. Por lo tanto, a documentación xa se presentou na Diputación e agora simplemente se trata de ratificar. Algúna aclaración ou observación por parte do Grupo Popular? No. Algúna aclaración por parte de PSOE, de Somos? Pois pasamos a aprobar o punto número 3 da orde do día, que é esa ratificación e adhesión ao programa Ágora. Votos a favor? Pasamos ao punto número 4 da orde do día, que é ratificación dos convenios con particulares de obras municipais. E todas as obras que, bueno, que se van a facer ou se están a facer ou que se presentaron en distintos proxectos, tanto a Xunta de Galicia como a Diputación de Pontevedra, e que sempre que se chega a un acordo cos veciños, pois o que se trata é de precisamente plasmalo nun convenio. Primeiro porque se exixe e segundo porque é conveniente. Despois destes acordos e plasmalos en papel, firmado por ambas as partes, tanto por parte do Concello como por parte dos veciños, bueno, pues trátase de dar orden no pleno para que, bueno, pues de unha maneira quede constancia e ao mesmo tempo tamén axuntar a documentación ás distintas administracións que así o soliciten. Aquí ahora mesmo veñen 4 convenios
unha obra en Cabanelas, firmado por un acordo que se chegou con Fernando Núñez Abal e Cesario, se non me confundo, Cesario Ouviña Núñez. Creo que había aí un error na documentación, porque aí tamén estaba adxuntado un convenio que se había mezclado con un de Besomaño. Bueno, quero dicir que por parte de Cabanelas hai dous propietarios cos que están firmados os convenios, e por parte de Besomaño hai unha actuación na que hai tres propietarios, pero un dos propietarios ten dúas referencias catastrais distintas, que é Fernando Paz García, e o outro propietario é Manuel Pombo Lafuente. Con isto, bueno, son os acordos que se chegaron. Eu, sobre todo porque a documentación que creo que se entregou no de Cabanelas figura unha referencia catastral de Fernando Paz García, que non corresponde aí, senón que corresponde coa de Besomaño. Aclarado isto, algunha aclaración por parte do Partido Popular, algunha aclaración por parte do PSOE, algunha aclaración por parte de Somos. Pois nada, pasamos a aprobar este punto, pero Dolores hai que ter en conta que na documentación que se entregou, pois ese convenio de Cabanelas pertenece a outra obra de Besomaño. Votos a favor? 0 abstencións e votos en contra. Pasamos ao punto número 5 da orde do día, que é regulamento... Hubo dúas abstencións? Hubo dúas abstencións. No, é a miña tamén. Tres abstencións. No que pasa é que non levantei a man como o alcalde dixo, non hai abstencións. No, como non había ninguna aclaración ou observación, por eso, disculpar. É dicir, son 6 votos a favor, 7 votos a favor, Enrique, non? 8 votos a favor e 3 abstencións. Pasamos ao punto número 5. 9 a favor. Solo falta Miguel, sí. Sí. Pasamos ao punto número 5 da orde do día, que é Regulamento Escola Municipal Infantil. Le pasa a comentar o punto a concelleira Marrei. Bueno, moi boas tardes. Bueno, traes aquí para aprobación en pleno o regulamento da Escola Infantil Municipal de Rigaluña, que, bueno, xa na comisión informativa, bueno, se vos explicou un pouquinho como quedaba. Aquí temos na pantalla un resumen que ven recollendo máis importante do que xa comentamos naquele momento. Como podedes ver, bueno, a empresa que agora mesmo está xestionando o que chamamos a gardería, está facendo desde o 27 de setembro de 2004. É unha xestión indirecta. Agora mesmo ten unha capacidade para 95 nenos nenas, quedaría distribuída como tendes aí, 2 aulas de 0 a 1 anos, 3 de 1 a 2 anos e 2 aulas de 2 a 3 anos. Os servizos que oferta, bueno, teñen o que é a atención educativa en sí, pero a maiores teñen un servizo de comedor con cociña propia e un servicio de horario amplo, por así decirlo, para facilitar un pouquiño tamén máis a conciliación da vida laboral e familiar dos pais, que abrangue, ou por así decirlo, ten unha ampliación tras 20 ás 22 horas diaria. Tendes aí tamén un resumo dos horarios, que van de 8 da mañá ás 8 da tarde, máis estas 2 horas a maiores, para que os pais que por motivos laborais de horario laboral así o necesiten. No mes de agosto ten un horario reducido de 8 a 16 horas,
E na comisión informativa, creo que foches ti, non, Enrique, o que comentaches que non entendías moito porque tiñan este horario no mes de agosto, que é un mes no que moitas familias pois siguen tendo que conciliar a vida laboral, incluso algunhas, referíaste, supoño, co sector da hostelería, decías que efectivamente durante esta temporada de verán é cando máis necesitarían e demandarían este servizo. Bueno, a cuestión é que cando esta empresa colleu a xestión indirecta da gardería, nas cláusulas, no prego de condicións, viña este horario. O sea, elas collerono e ofertaron a súa proposta con este horario. Que habería que facer agora? Cando se saca concurso, se interesa, facer a modificación e ter en conta que, atendendo un pouquiño, a mellor as posibles demandas de algunhas familias, igual habería que contemplar a ampliación deste horario no mes de agosto. Non sei se con eso queda resolta a túa dúbida e a dos demais se tamén a compartíades con el. Bueno, este regulamento te recolle tamén o que é un pouquiño o procedimento de admisión dos posibles usuarios. A comisión de baremación, que xa comentamos na comisión informativa como quedaba e como iba a estar constituída, a documentación requirida para a solicitude para a matrícula, que isto ven un pouquiño tamén en función do que demanda un pouquiño que a Xunta de Galicia ten marcado unha serie de requisitos e de documentación para entregar tanto na admisión como, o sea, na reserva de plaza como na matrícula, e isto, bueno, recolle un pouquiño pois a documentación tipo que se sobe presentar cando te presentas para solicitar unha plaza nun centro educativo, se xe de educación non obrigatoria como esta ou se xe de educación obrigatoria. Queda resumido tamén aí como quedaría o baremo, como se quedarían os puntos, que tamén xa se comentou na comisión informativa. Si credes vou volo lendo ou ídolo vendo xa. Puntuaría a situación sociofamiliar, por cada membro da unidade familiar 2 puntos, por cada persoa que non formando parte da unidade familiar este a cargo desta 1 punto. No caso de que o neno ou a nena para que se solicita praza nacese nun parto múltiple, puntuaría tamén con 1 punto. Por cada membro da unidade familiar afectado por minusvalía, enfermidade que require internamento periódico, alcoholismo ou drogodependencia, 2 puntos. Pola condición... Jesús, isto é horrible. Perdonádeme. Pola condición de familia monoparental, 3 puntos. Por ausencia do fogar de ambos os 2 membros parentais, 6 puntos. Pola condición de familia numerosa, 3 puntos. Por estar empradoado no Concello de Ribadumia tamén ten unha puntuación de 2 puntos. E outras circunstancias familiares debidamente acreditadas poden puntuar ata 3 puntos. E despois hai un segundo apartado para a baremación, que é a situación laboral familiar, que se refire á situación laboral de ocupación, na cal puntúan con 5 puntos no caso de que o pai e ou a nai estean traballando. Bueno, isto xa o comentamos tamén na comisión informativa, que responde un pouquiño pois á finalidade do que é o servizo en sí de gardería, non? E despois, por último, a situación económica, a renta per cápita mensual da unidade familiar referido ao indicador público de renda a efectos múltiples, que é o IPREN que ahora mismo está vixente, que sería, se no caso de ser inferior ao 30% do IPREN, valoraríase con 4 puntos, entre o 30% e inferior ao 50%, 3 puntos, entre o 50% e inferior ao 75%, 2 puntos, e entre o 75% e inferior ao 100% do IPREN, 1 punto. Vedes que canto a situación económica pois é, por así decirlo, máis precaria, a puntuación pois é máis alta, vai inversamente proporcional. E despois aparece outro apartado, bueno, dentro deso, no caso de que entre o 125% e inferior ao 150% do IPREN menos 2 puntos, entre o 150% e o 200% do IPREN menos 3 puntos, e superior ao 200% do IPREN menos 4 puntos. E despois, a última parte do resumen recolle un pouquiño xa o que é o protocolo de funcionamento e as normas de funcionamento do que é a escola infantil municipal en sí, que aí, bueno, xa son un pouquiño máis recollidas un pouco do que é en xeral o funcionamento deste tipo de servizo de centros educativos, e ademais, bueno, eu penso que estando elaborado polo mesmo personal, pola mesma empresa, que elas son realmente as profesionais, as educadoras que entenden un pouquiño do que é o tema, pois, bueno, non sei se vos tenes algo que decir, pero bueno, isto
se supón que o que elas consideran que debe ser, e ademais o que está marcado incluso por protocolo tamén das administracións das que depende este servizo. Se tendes algunha dúbida ou algo que comentar, Martín? Unha aclaración por parte do Partido Popular. Simplemente decir, bueno, pues isto vou a sacar para falar. Sí, é horrible, saca. Que é algo que é obligatorio, entre comillas, é necesario aprobalo e non nos vamos a opoñer a él. O que sí que estábamos un pouco preocupados, entre comillas, pola intervención do goberno municipal a hora de actuar sobre a baremación. Entón, nós pensamos que para este tipo de acordos que se toman sobre cuestións que trascenden no tempo e que vai a quedar este regulamento non vai a ser aprobado todos os anos nin cada 4 anos, que vai a quedar aí, nos propoñemos que este tipo de cuestións sean acordadas coa inclusión de todas as forzas do Concello naqueles puntos, como por exemplo da baremación, donde se podíamos haber aportado ou proposto que se fixese de outra forma. Por exemplo, para nós o dato de que na baremación só se den 2 puntos por estar empadronado en Ribadumia, para nós é escaso. Creo que a importancia de estar empadronado en Ribadumia debería terse un pouco máis en consideración, sobre todo pola preocupación que o Concello ten e que manifesta de que é importante fixar población en Ribadumia. Hai xente que está residindo aquí, pero non está empadronada aquí. Entonces, unha forma de premiarlle que estén entre, por decirlo de forma coloquial, que estén en Ribadumia, empadronados en Ribadumia, é que esa xente que está empadronada si teña algún plus, por exemplo, nestos casos. A baremación debería ser superior, e un dos motivos é ese, o da fixación de poboación. Polo demais, nada, estamos a favor do asunto e requerimos que para outras ocasións e para temas similares que o concurso de todas as forzas, incluyo co permiso de Enrique e de Pepe, a eles tamén no asunto que nos gustaría participar un pouco no tema. Alguna aportación por parte do Partido Socialista, Pepe? Por a nosa parte, un pouco coincido con Martín, que sería interesante que todos os partidos da corporación tiveran ao menos a oportunidade de participar, pero bueno, tamén entendo que quen goberna, como sempre digo, é quen goberna e quen toma o criterio de decidir se eso se vai a facer así ou non. En outras ocasións non se ten feito así, en outras ocasións sí, depende de que tipo de materia sea, pero bueno, en fin, según se desprende de todo isto, o regulamento ven derivado prácticamente dun modelo tipo da Consellería de Educación e das aportacións que fagan a actual empresa concesionaria do servicio, e o Concello, como nos explicou nas comisións informativas, o Concello pois aporta o que considera oportuno, como se nos indicou que aportou no caso da baremación con respecto á ocupación dos pais e das nais dos rapaces. Nese punto, en concreto, bueno, hai que decir que obviamente a guardería, o obxectivo da guardería é que sea un servicio que facilite a conciliación familiar e do traballo, pero tamén está claro que cando se prima unha cousa se ve afectada a contraria. Os pais e as nais que estén en situación de desemprego, polo mero feito de estar en situación de desemprego, van a deixar de van a estar en inferioridade de condicións aos seus fillos de optar a un servicio municipal, o cal tamén é pois que sí, que entendemos que se fai por priorizar outra cousa, pero tamén non deixa de ser unha renuncia a un servicio municipal que, como todos sabemos, en Barrantes foi unha dos servicios que máis demandaba a xente cando se instalaron aquí, cando empezou aquí a haber un crecemento exponencial da población. Entonces, bueno, é difícil contentar a todo o mundo, eu entendo eso, é difícil
facer un regulamento que contemple todas as opcións, sobre todo pois nun contexto tamén de limitación de gasto, nun contexto de dificultades económicas, pero sí que esas cousas é importante deixalas constar de que se prioriza algo que despois, por outra banda, outra xente pode verse tamén afectada. Pero bueno, como digo, tamén insisto en que tamén nos consideramos que é prioritario dentro de todo, pois que a guardería sea un servicio de que facilite a conciliación. Respecto ao tema de si se saca a concurso no seu momento, cando sea, ou como sea o futuro desta guardería, o modelo actual nós sempre dixemos que non é o que lle gusta ao Partido Socialista. Nos gustaría un modelo con máis control do Concello, que tamén somos conscientes de que eso tamén implica pois un gasto maior por parte do Concello ou, se non maior, unha maior responsabilidade. Pero eu creo que é importante que os concellos teñan canta máis participación nestas cuestións mellor, sobre todo nun caso como actual. Agora, co tema do virus, co tema da pandemia, eu quero aproveitar tamén para desearlle a mellor das sortes ao personal laboral desta guardería, porque van a ser unha das trincheras a partir do mes de setembro. Eu esperemos que vaya todo dentro do posible, que vaya indo ben, pero eu creo que se houbera unha coordinación máis, unha implicación máis directa do Concello na guardería, ao mellor posiblemente se podían tomar medidas máis activas en casos como ese, en outros moitos casos non, de potenciar a guardería. Pero bueno, en definitiva, non ímonos a abster porque non é un regulamento no que nos participamos, pero, bueno, deixar constancia de todo isto que decimos, ¿no? Algúnha aclaración ou observación por parte de Somos, Enrique? Se me permite, vou baixar isto tamén, porque senón xa coa miña voz. Vale, comparto un pouco a posición de Pepe. Hai que reseñar que non había regulamento. É unha bagua que o Partido Popular non houbera feito nese momento cando gobernaba no Concello ou cando sacou o último dos concursos, porque non se houbera aforrado ahora andar con estas presas. Eu entendo que este regulamento temos que aprobar un pouco presionados pola Xunta de Galicia e, por tanto, un pouco a correr con presas, pero eu sí que voto de menos que ponga a cuestión destas e non houbera habido máis tempo para valoralo, porque hai cuestións que saliron un pouco aquí, que habría que estudiar un pouco máis en profundidade, como a cantidad de personas de outros concellos que piden plaza aquí, ou a situación xenérica de canta xente da que pide plaza traballa ou non traballa, ou traballa unha parte ou outra, para saber se esa valoración de puntos se axeita ou non. É verdad que o regulamento pode cambiar máis adiante, podemos axeitar, con lo cual tampouco é que haya moito problema, pero bueno, a verdad que é un regulamento que non hubiéramos tido un pouco máis de tempo e se nos houbera tamén dar a documentación con un pouco máis de tempo para podernos tamén facer unha aportación un pouco máis estudiada ou para ter o texto un pouco máis tamén asentado. Falando da Xunta e do que se falaba, de que eu escoitemos falar estes días o equipo de goberno que está falando do próximo concurso para optar a guardería, eu sigo defendendo a postura que defendí dende sempre, que son dúas. Primeiro, a Xunta de Galicia debería facerse cargo das guarderías, non andar a pedir regulamentos, nin andar agora a meter presión, que eu non entendo cal é o motivo para que de repente faga falta este tipo de cuestións que están pedindo en todos os concellos. Entendo que terá que ver o mellor coa situación do COVID derivada, que queran plantear as solucións que eles queran plantear, pero a solución boa era que a Xunta se fixera cargo da guardería, que por iso teñen ese mecanismo, e o Concello, eu entendo que xa na legislatura pasada, se non me equivoco, penso que sí, non? Estuvemos peleando por esa cuestión e que se debería defender hasta o final que a Xunta exercer presión para que a Xunta se fixera cargo dela e nos quitara ao Concello este gasto, que é un gasto enorme, que aparte ten as súas consecuencias, non? De non ser así, eu opto tamén por un proceso de, unha vez que xa está todo vencido con quen ten ahora a guardería, de remunicipalizar e xestionar o servicio dentro do Concello. Comparto un pouco de Pepe, ter o control do que se fai na guardería, e eu entendo que económicamente sería máis viable. E a verdade é que un pouco máis teño que decir, solo con respecto ao que falamos do horario. Como é un regulamento que se fai previsiblemente, en que se pode modificar un pouco para o futuro, eu creo que se podería ter recollido e posta a excepción da situación actual para que non prexudicara quen está, pero se queda recollido para non ter que vir agora, non sei cando vai a ser, pero cando sea, que pode ser entre uns meses,
polo que eu vos entendín, ter que agora cambiar o regulamento solo por esa cuestión. Eu creo que o ideal sería que xa quedara recollido. Se vos considerades que non, eu vou aprobar o documento igual, porque me parece que, bueno, o regulamento, eu estou a favor de que existan regulamentos para este tipo de cousas, e, polo tanto, como non ten nada que eu estea en contra dele, pois vou non aprobar, pero sei que me gustaría que eso xa quedara recollido, porque é un pouco tontería, pois recolle esa excepción da situación actual e xa está, e para adiante se queda posto. Nada máis, gracias. Alguna aclaración, Mar? Nada, simplemente dúas cousiñas. Primeiro, bueno, efectivamente, como decías, Enrique, era necesario ter este regulamento porque se levamos moitos anos sin ter un documento onde se recollan todas estas cuestións de forma clara e concreta. E, bueno, mentras a Xunta pois non decide outra cousa, evidentemente, se xe de titularidade municipal, temos que ir adaptándonos e poñendo as cousas pois un pouquiño ao día. Despois, con respecto ao que decía Martín, e creo que tamén comentaba Pepe sobre a Comisión de Baremación, que vos gustaría que estuvera representado tamén as outras forzas da corporación, bueno, entendo esa postura, pero, bueno, o que non sei é se vos entendedes moi ben o que é unha Comisión de Baremación. É dicir, ali simplemente os que vamos representando ao Concello vamos un pouquiño como garantes e dar fe de que toda a documentación que se presenta e polo tanto se adapta, lle corresponde a puntuación que recolle este regulamento, está ben, e cada posible aspirante a ocupar unha plaza obtén a puntuación que ten. É dicir, nós aí non temos ningún tipo de decisión, porque simplemente revisar documentación, sumar de acordo co que aparece na baremación e nada máis. Eu tamén estou nas comisións de cando se fan nos coles, tanto no CRA como no CPI. Aquí, afortunadamente, hai máis prazas, o sea, hai máis oferta que demanda, polo tanto nunca hai problemas porque sobran plazas. Agora mesmo na gardería tampouco hai problemas de prazas, e o único que facemos é un pouquiño eso, é dicir, que ten que haber unha comisión e os membros pois estamos ali e estamos un pouquiño pois eso, como garantes de que a documentación está correcta e dos puntos que obtén cada aspirante de acordo con esa documentación que presenta e os méritos que presenta. Despois decir que falabades tamén do tema da puntuación por estar traballando e a situación laboral de paro. Vamos a ver, non quere decir que si primeiro se ocupan as prazas as persoas que acrediten que están traballando e despois que queden prazas vacantes, esas persoas non vayan a ter despois opción a poder acollerse a unha praza da gardería. Pero claro, como ti ben decías, evidentemente a finalidade deste servizo é conciliar a vida laboral e familiar, pero eso non quere dicir que non se lles dé a oportunidade, en caso de que primeiro se ocupen as prazas cos que están traballando, de despois poder optar a outras persoas. E despois de decir tamén, aínda que non debería de ser eu a persona máis indicada, que efectivamente sorte para todos os docentes, tanto do ensino que vai a ser non obrigatorio, como neste caso, como do ensino obrigatorio, porque o que se nos ven encima, a verdade, non é nada fácil, nin para os docentes, nin para as direccións dos centros, nin para os pais, seguramente, nin, por desgracia, para os alumnos de calquera idade. E pola miña banda, nada máis. Unha aclaración, observación por... No, simplemente decir que na comisión informativa, creo que Pilar había nos dito outro día que onde había intervido o Concello precisamente eran, creo que 3 puntos, e un deles era o tema da baremación. Eu quedeime con eso, se o Concello intervén no tema da baremación, si podemos participar, non queremos imponer nada, no, sí, simplemente si podemos participar, pero non o digo por mí, nin por nós, sino por todos. Este tipo de acordos podíamos haber chegado aquí con unha resolución previa e chegar aquí para aprobarlo por unanimidade, que sería o ideal. Pero claro, non participamos, pues no noso caso pues, pode ser que, a pesar de que reconocemos que é necesario, é perentorio aprobarlo, pero vamos a abster porque non tivemos a oportunidade de participar nele. Totalmente comprensible. Bueno, de todas as maneiras, Martín, nas comisións informativas, que eu non estive nas comisións informativas, pero entendo que aí tamén pudestedes expoñer os criterios ou algún criterio, a mí non se me transmiteu que se puxese algún criterio encima da mesa
distinto. En todo caso, eu creo que en líneas generales, polo que estamos observando, eu creo que a Gardería Municipal nestes últimos anos o obxectivo era a conciliación laboral e familiar dos pais e dos nenos, das familias en xeral. Creo que ese obxectivo que se cumpleu, foi un servicio moi demandado, e o que se trata ahora mismo con este regulamento é adaptarnos un pouco á normativa da Xunta de Galicia. Isto ven de alguna maneira prácticamente nos nos temos que adaptar precisamente a esa normativa. Tampouco hai tanto margen de maniobra nin margen de poder facer cousas distintas, porque ao final hai unha serie de aspectos, unha serie de criterios, e nós precisamente nos temos que adaptar a eses criterios que están marcados un pouco pola Xunta de Galicia. No que dicías, Enrique, de que a Xunta de Galicia que tiña que asumir a Gardería Municipal, é posible, hai distintos criterios, nos fixemos algunhas xestións na anterior legislatura, seguimos a facer algunha xestión tamén nesta legislatura, pero é certo, nos cando chega o momento haberá que falar, sempre serán opcións que de alguma maneira traten de beneficiar os nosos pais, as familias daqui de Ribadumia. E polo demais, eu creo que cando se licite no seu momento, se licitará, se non se chega a un acordo coa Xunta para a Gardería Municipal, pero eu creo que eso de alguma maneira en principio é secundario. O importante neste punto da orde do día é aprobar este regulamento, adaptarnos á nova, un pouco á normativa da Xunta, e que isto non nos leve a unha pérdida de subvención incluso por parte da Xunta de Galicia. Por lo tanto, de alguma maneira prácticamente obligatorio tomar esta decisión. Agradecemos tamén que non haxa grandes diferencias neste punto, porque unha pérdida de subvención sería un tema grave para o Concello de Ribadumia. Dito isto, pasamos a votar este punto número 5 da orde do día, que é o regulamento da Escola Municipal Infantil. Votos en contra, abstencións, 4 abstencións, votos a favor, 8 votos a favor. Pasamos ao punto número 6 da orde do día, que é dar conta de distintos e diversos asuntos. Acabóusemos de entregar a documentación ao inicio desta sesión extraordinaria, e o primeiro dar conta da solicitude do Plan Concellos 2020. Aquí as obras que se solicitaron para o Plan Concellos 2020 teñen un importe total de 366.000 euros, e son un proxecto no lugar de Casal, que nos habían solicitado os veciños, tanto un retranqueo dun muro para ensanchar un pouco máis o vial, e tamén as recollidas de augas municipais que levan, no seu momento, cando se fixera ali unha actuación por parte do anterior equipo de goberno, ou na anterior ao ano 2015, non había quedado nas mellores condicións e nos habían trasladado de subsanar este problema ou esta deficiencia no lugar do Casal. Ten un importe de 41.956 euros. Despois temos tamén outra actuación que é en Leiro, no lugar da Costa, que é o remate do muro ao cruce que vai hacia o Barreiro, no lugar da Costa, que ten un importe tamén de 46.394,68 euros. Temos dúas actuacións, un proxecto con dúas actuacións aquí no Coruto, en Ribadumia, que son dous camiños moi estreitos, que tamén foi solicitado por parte dos veciños e foi negociado cos veciños por un importe de 47.987,03 euros. Temos un cuarto proxecto que é no lugar de Rial, tamén un ensanche dun vial, un retranqueo ensanche do vial, e ao mesmo tempo, ali hai que meter unha instalación de auga municipal que está pendente por un valor de 48.229,87 euros. De feito, este é unha das actuacións que firmamos convenio que aprobamos agora ao inicio nun dos puntos da orde do día. Temos outro proxecto que é a mellora do recinto do campo da festa CRAE Pabellón de Sisán, que é unha actuación tamén por un importe de 47.908,38 euros.
Temos outra actuación que é no lugar de Cabanelas, que tamén foi un dos convenios que aprobamos aquí, que ratificamos aquí no pleno municipal. Temos unha actuación de rede de alumeado público en distintos puntos do Concello por un importe de 31.132 euros. Temos unha actuación tamén no Couto de Arriba, que é unha primeira fase, porque, bueno, pues, aí hai que realizar dúas fases. Na seguinte fase, a segunda fase, pues, será no próximo ano por un importe de 32.492,49 euros. E temos unha actuación tamén de rede de abastecamento e auga nos lugares de Lede, Muiños e Picoña por un importe de 22.982,56 euros, dos cales neste proxecto, bueno, pois non está, bueno, tal e como se presentou o proxecto, é para, digamos, material, pero parte das actuacións ou parte das obras serán levadas a cabo por operarios municipais. Eso suman 366.000 euros. Creo que estaba por aí metida. Sí, no, pues efectivamente. Sí, se aporta esta documentación. No, ao terminar o pleno se quitan unhas copias e se pode xuntar. Pasamos ao punto 6.2, que sería dar conta de atraccións Festa do Viño Tinto 2019, que é un escrito presentado por Somos Ribadumia, no que, bueno, pues de alguma maneira o escrito ven a dicir que temos constancia que na zona descampada donde se colocaban as atraccións da Festa do Viño Tinto, pois que había unha mangueira que, bueno, pois que estaba perdendo. Esas actuacións eu creo que xa se fixeron no seu momento, porque isto fora algo moi puntual, e que tiñamos constancia, bueno, tiñades constancia tamén de que varios veciños puxeron isto en coñecemento do Concello, pero bueno, esta actuación xa se solventara naquel momento, e solicitábades que se reparara de xeito inmediato, o cal xa dixen e xa se fixo, e digamos en que condicións os camións das atraccións estiveran conectados aos servicios públicos, dado que a mangueira non contaba con contador, e tamén se aboaron algunha cantidade económica ou se lles penalizou por deixar a zona, bueno, pues, en principio nun estado lamentable, di aquí o documento. Bueno, nos, con respecto a isto, eu creo que se recolleu todo xa, por suposto, naquel momento, esa pérdida de agua foi subsanada naquel momento, e se pideu un informe á tesorería para contestar ou documentar bueno, pues a este escrito, a esta petición por parte de Somos. O informe presentado por Mari Carmen Chaves, que, bueno, pertenece ao Departamento de Tesorería e de Contabilidade, pois aquí indica que un informe de ingresos da Festa do Viño Tinto por concepto de acceso á auga pública e ou saneamento dos anos 2000, dende o ano 2010 ao ano 2019, en relación á petición de datos efectuadas a través de mail remitida pola concelleira Pilar Martínez, que lle había solicitado, indicando, segundo as solicitudes feitas por Somos Ribadumias, e de cara a dar conta no vindeiro pleno, compre realizar os seguintes informes. Bueno, dice aquí a continuación os datos que figuran na contabilidade, pois e ao mesmo tempo se hai algún error ou admisión. Bueno, o importante, digamos, é que non se ten constancia por parte do Departamento Contable, digamos, para que quedase documentado, que non se ten constancia na contabilidade de que as atraccións asistentes á Festa do Viño Tinto fixeran ingresos polo concepto de acceso á auga pública nin ao servicio de saneamento e nos anos que figuran na solicitude que habías feito do ano 2010 ou 2019, polo que tanto, bueno, este era un pouquiño que había que informar. Eu creo que este punto ou este escrito que queda bueno, de alguna maneira contestado e aclarado. Pasamos ao punto 6.3, que é dar conta ingresos gastos da Festa do Viño Tinto 2018-2019.
Bueno, tamén se vos entregou aquí a documentación, era un escrito que había presentado Somos Ribadumia, na que, bueno, pois que o equipo de goberno que fixéramos públicas as contas das festas do viño tinto 46 e 47, da 46 edición e 47 edición, das edicións 2018-2019, na que, bueno, pois de alguma maneira tamén eras concelleiro con nós cando se levaron a cabo estes eventos, e tamén que se permitise o acceso do listado das persoas que están convidadas ano tras ano a festa do viño tinto. Entón, bueno, xa se vos entrega aquí un informe na que os ingresos anuais, ingresos e gastos, tanto do ano 2018-2019, e os ingresos do ano 2018 por distintos conceptos suman un total de 45.074,50 euros, por ocupación da vía pública, bar, postos na rúa 14.400 euros, stand das carpa 2.400 euros, lotería do Nadal 828 euros, a comida de confraternidade e a venta de entradas son 11.750 euros, ventas de merchandising de distintos produtos 1.751,50 euros, e a aportación das empresas publicidade 13.945 euros. Nos gastos do 2018 figuran un total de 148.172,11 euros, que serían, bueno, pues en gastos xerais, e aparte aparecen despois cada unha das partidas para que vayades vendo, 135.547,39 euros, de publicidade para a festa do viño tinto 7.061,74 euros, da festa do tinto tamén en salarios persoales stands 3.707,19 euros, e da seguridade social persoal stands 1.505,79 euros, e os concursos de camisetas suman un total de 350 euros, que, bueno, pues ao final os gastos suman eso, que falamos antes, 148.172,11 euros. No ano 2019 temos uns gastos, temos uns ingresos de 36.501 euros, nos cales 14.400 son ocupación vía pública, bar, postos na rúa, os stands da carpa 2.350 euros, da lotería do Nadal tamén 834 euros, da comida con fraternidade e venta de entradas 11.525 euros, da venta de produtos merchandising suman 1.497 euros, e a aportación das empresas de publicidade suman 5.895 euros. Bueno, o total, digamos, destes ingresos suman 36.501 euros, e, bueno, pues de alguma maneira pues, tamén está firmado pola tesorera do Concello Mari Carmen. E nos gastos do 2019 figuran, hai un total de 155.677,93 euros repartidos en gastos xerais 143.334,90 euros, da publicidade 6.844,55 euros, do salario personal están 3.518,24 euros, e da seguridade social persoal están 1.630,24 euros, e do concurso de camisetas 350 euros. Eso suma, pois, 155.677,93 euros. E despois outro punto que había que aclarar, digamos, é as persoas que son invitadas ao xantar, que, bueno, pues tamén está aquí toda nomeada, na que, bueno, pues aquí estamos o persoal municipal da corporación municipal, están os distintos concellos ou as distintas distintos concellos ou persoas que representan os distintos concellos ou distintas administracións, como poden ser concellos, diputación, xunta, mancomunidade do Salnés, tamén o notario, que, bueno, pues tamén está facendo un servicio, digamos, de xuiz nas catas do viño, os distintos asociación de empresarios, bueno, estamos falando dos valedores tamén, da orde dos valedores, dos novos valedores tamén que se presentan, pregoeiros ou presentadores, os finalistas dos viños autóctonos e viños de Barrantes,
e tamén, bueno, todas aquelas persoas ou as persoas que de alguma maneira pois están colaborando dunha maneira desinteresada co Concello en distintas actuacións, como poden ser pois na cabalgata de Reis, algúns colaboradores, e isto se trata, pois de alguma maneira de invitálos a algo, porque ao largo do ano pois ao mellor pois están colaborando dunha maneira desinteresada, e que menos que na unha das festas máis importantes do Concello de Ribadumia, que é a festa do viño tinto, pois tamén se poidan invitar. E despois tamén aí na documentación que se aportou están polo miúdo desglosado, digamos, todos os gastos, e aparte certificado pola tesorera do Concello, todos os gastos que xurdiron, digamos, nestes 2 anos. Pasamos ao punto número 6.4, dar conta dos datos do Ximnasio Municipal, que tamén é un escrito presentado por Somos Ribadumia, que no que nos dice que teñen coñecemento de que as instalacións do Ximnasio Municipal están sendo motivo de queixa recurrente, por cuestións como falta de material, en algúns casos estado deficiente, escasedad de auga quente, outros problemas de enerxía eléctrica. Por este motivo solicitan que se solucionaran os problemas, e todos se solucionaron, todos aqueles problemas que se puderon, pois se foron solucionando, que se aumenta a capacidade de auga quente, que se poñen en marcha tamén nas instalacións municipais campañas de uso responsable da auga municipal, que se lle dé a solución, digamos, aos distintos problemas ou problemas de capacidade eléctrica, e que reforzarlas a partida orzamentaria das anuais dedicadas ao mantemento das instalacións, que eu creo que eso que tamén xa se está facendo, e a maior brevedade que nos pedían era que vos contestásemos por escrito a evolución do número de usuarios do Ximnasio Municipal desde o ano 2013 hasta o estado actual, e a evolución das persoas que participan na actividade da Ximnasia de mantenimento dende o ano 2015 ata actual, e a evolución dos ingresos económicos anuais. E ao mesmo tempo tamén as queixas presentadas ou o número de queixas presentadas que se habían producido. Aquí hai un informe firmado pola secretaria, na que tratamos de dar resposta a todas estas peticións por parte de Somos. Neste informe se dice que, según os datos facilitados pola persoa responsable do Ximnasio Municipal, o promedio de usuarios activos dende o ano 2013 ao ano 2020 pois son os seguintes. No ano 2013 había un promedio de usuarios de 33 persoas, no ano 2014 40 persoas, no ano 2015 61 persoa, no ano 2016 62 persoas, no ano 2017 56 persoas, no ano 2018 67 persoas, no ano 2019 72 persoas, e no ano 2020 pois estamos un promedio medio de usuarios de 79 persoas. Por lo tanto, a evolución pois está reflexada, e o número de usuarios e grupos de actividades de ximnasia e mantemento dende o ano 2015 son os seguintes. No curso 2015-2018 o número de usuarios era de 40 persoas, estaban distribuídos en dous grupos. No curso 2016-2017 eran de 45 usuarios, tamén repartidos en dous grupos. No curso 2017-2018 pois tamén eran 45 persoas, dous grupos. No ano 2018, curso 2018-2019, 54 usuarios que se repartiron en tres grupos, e no curso 2019-2020 tamén se foi aumentando 60 usuarios, tamén se formaron tres grupos. Tamén a evolución pois tamén queda de alguma maneira pois patente aí. Outro dos puntos que se pedía era o informe de ingresos anuais do ximnasio dende o ano 2013 ao ano 2019.
Tamén hai, bueno, pois un informe por parte do Departamento de Tesorería, na que os ingresos anuais do Ximnasio 2013-2019 son, por anos, 2013 serían un importe de 9.620 euros, no ano 2014 tamén Ximnasio, Servicios Deportivos Ximnasio, 9.382 euros, no ano 2015 serían 11.966 euros, no ano 2016 11.933 euros, no ano 2017 11.204 euros, no ano 2018 12.811 euros, e no ano 2019 13.239 euros. E despois tamén o outro punto tamén que se solicitaba eran os documentos presentados, bueno, pois de algunhas reclamacións que son os que temos aquí registrados no Concello. Son 5 documentos presentados, bueno, pois a este escrito que habías, bueno, pois de alguna maneira solicitado. E con isto tamén queda, bueno, pois aclarado este punto número 6.4, que era os datos do Ximnasio Municipal. Pasamos ao punto 6.5, dar conta dos gastos das sendas fluviais. Tamén era un escrito presentado por Enrique, bueno, por Somos Ribadumia, por Enrique, na que tiñades constancia que nas sendas fluviais do Concello presentaban un estado lamentable. Este escrito foi presentado en julio de 2019, habías deixado de ser concelleiro fai pouco, e nos que nos solicitabas a este novo equipo de goberno que a maior brevidade posible, bueno, pois que se revisase, repasase, eso é unha práctica habitual no mantemento de todas as instalacións e, polo tanto, tamén da senda fluvial, das rutas das pedras da auga, das variantes espirituais, e ao mesmo tempo que se remitise un escrito, un informe de todas as actuacións de reparación realizadas e ao mesmo tempo pois tamén o seu custe económico. Entonces, bueno, pois tamén se pideu un informe a Tesorería, na que se vos axunta toda a documentación, na que no ano 2000 dos gastos e actuacións de reparacións das sendas fluviais, da ruta da Pedra da Auga, variante espiritual, e no ano 2015 se habían bueno, pues, gastado 1.167,41 euros, no ano 2016 tamén reparación, conservación e mantemento das sendas fluviais se habían gastado 4.695,21 euros, no ano 2017 tamén en reparación, conservación e mantemento de sendas fluviais 4.629,29 euros, no ano 2018 tamén de reparación e conservación 4.830,75 euros, e no ano 2019 se habían gastado 5.678,54 euros. É dicir, que dentro do ano 2005 ata o ano 2019 se foi incrementando, sobre todo entre o ano 2015 e 2016, unha partida importante para o mantemento, para a reparación e conservación da senda fluvial, da ruta da Pedra da Auga e da variante espiritual, e no ano 2019 pois tamén se volveu a haber incrementado unha cantidad importante, en torno a 1.000 euros, tamén para a reparación, conservación e mantemento da ruta, das sendas fluviais, da ruta da Pedra da Auga e da variante espiritual. Bueno, se vos axunta, digamos, toda a documentación ou todos os datos en que, por partidas, en onde foron, cales foron os gastos de reparación e de mantemento da ruta da Pedra da Auga e da variante espiritual. E pasamos ao punto número 6.6, que é dar conta da taxa de alta do saneamento municipal. Bueno, aquí hai un escrito presentado tamén por Enrique, sobre todo unha aclaración aos veciños, porque pois
de alguna maneira se plasmou algunha confusión e se nos transmiteu algunha confusión que, bueno, pues creo que os veciños que, bueno, pues están vindo polo Concello pues se lle está explicando e o entenden perfectamente. Este é un escrito presentado pois eso, o 10/7/2020 por Somos Ribadumia por Enrique, na que, bueno, nos viña a dicir que tiñamos coñecemento ou tiñan coñecemento a través de varios veciños e veciñas que se estaba cobrando a conexión do saneamento aos pisos novos e que, bueno, e que nunca hasta este momento, para resumir o documento, se había cobrado esta conexión e que, bueno, tamén dice que hai máis dunha vivenda e que, bueno, que non pagaron unha única conexión, ¿no? Bueno, entonces tamén, bueno, pedimos un informe, bueno, por todo isto solicitábades dende Somos Ribadumia que se corrixira a línea de actuación con respecto ao cobro das conexións e saneamentos regulares, se devolvan os recibos, que se presentaran os escritos presentados pola nosa veciñanza, que se respondesen correctamente, eso sempre se fixo, sempre se está a facer, e a relación de número de conexións realizadas na de saneamento e de auga dos últimos 12 meses do ano. Bueno, para dar resposta a esta aclaración, e sobre todo a aclaración que é o que, bueno, pues máis nos preocupa, porque non se pode confundir a veciñanza, se solicitou un informe precisamente a recaudación para dar un pouco resposta, digamos, a, bueno, pues a esta solicitude por parte de Somos Ribadumia. Un informe solicitado, eso xa dixen, a recaudación, ao Departamento de Recaudación, e nos transmiten ou nos emiten un informe sobre a actuación da recaudación do cobro da tasa de alta no servicio de sumidoiros en pisos do Concello de Ribadumia. Entendo que con este informe todas as dudas que poidan xurdir ou que poidan ter os veciños despois da comunicación por parte de Somos Ribadumia, pois creo que teñen que quedar aclaradas. Dice neste escrito que, visto o informe presentado por Enrico Viñalago en calidade de concelleiro no Concello de Ribadumia e voceiro de Somos sobre os cobres irregulares na tasa de saneamento, alegando que ata o de agora a tasa 150,25 euros era de pago único, de maneira que os bloques de vivendas solo se paga por unha conexión e que agora se está aplicando a cota a vivendas de nova ocupación con independencia de que compartan a conexión con outras do mesmo edificio. Bueno, no informe por parte da responsable de recaudación nos que emite, dice que a tasa do sumidoiro de 150,25 euros que se cobra xa dende o ano 2008. É dicir, eu creo que a veces as informacións que se transmiten hai que ser riguroso porque poden dar lugar a confusión. Esta tasa dende o ano 2008 se leva cobrando da mesma forma, non houve cambios. Eu creo que vostede que era concelleiro tamén e polo tanto, xa digo, hai que ser riguroso cando se emite un comunicado ou cando se trata de informar dunha maneira que pode xenerar confusión na cidadanía. Bueno, esta é unha tasa de pago obrigado para os propietarios dos pisos por darse de alta no servicio do sumidoiro municipal xestionado pola empresa Espina e Delfín, que o cobran eles directamente. E achéganse varias solicitudes de distintos anos con alta ao servicio de sumidoiro, así como justificantes de pago nos que se pode comprobar que dita tasa xa se estaba cobrando dende fai máis dunha década, é dicir, esta mesma tasa dende fai máis dunha década xa se estaba cobrando. E no caso das vivendas unifamiliares, esta tasa págase nos momentos de solicitar o enganche do servicio. E datos dos enganchos dos sumideiros dados de alta nos últimos anos solicitados e pagados 150,25 euros son no ano 2011, que tamén era outro dato que nos pedías e que facilitamos. No ano 2011 o número de pisos eran 9, número de casas 48, polo tanto era un total de 57. No ano 2012 eran 13 pisos e 28 casas, un total de 41. No ano 2013 son 8 pisos e 14 casas, un total de 22. No ano 2014 eran pisos 4, casas 6, un total de 10. No ano 2015 número de pisos 9, número de casas 12, un total de 21.
No ano 2016 o número de pisos eran 9 e as casas eran 5, un total de 14. No ano 17 o número de pisos eran 9 e as casas 13, un total de 22. No ano 2018 eran un total de 10 pisos e de 13 casas, 23, un total de 23. No ano 2019 son 2 pisos e 20 casas, un total de 22. Ata xuño do ano 2020, número de pisos 17, número de casas 7, un total de 24. E despois tamén unha aclaración, respecto á afirmación de que o Concello, o que dicías no documento de Somos Ribadumia, que respecto á afirmación de que o Concello, máis aló do centro urbano de Barrantes, que abundaban casos de fincas onde había máis dunha vivenda e que no seu momento pagaron unha conexión única. O Concello en principio non ten constancia desta circunstancia. En caso desto, de que isto suceda, se rogaría nos facilitase os datos dos titulares das fincas nas que se dan estas circunstancias para comprobar que a conexión sexa legal e no caso de que non sexa, poder tomar as accións necesarias para regularizar ou legalizar dita situación. Eso, que respecto ao punto no que se nos solicitaba a relación do número de conexións realizadas á rede de saneamento e de auga nos últimos 12 meses en todo o Concello, os datos poden velos no cadro anterior, é dicir, que xa está un pouco resumido. E isto, con este dar conta, damos por rematado esta sesión extraordinaria. Por lo tanto, nada, moitas gracias. Temos o pleno na sesión ordinaria no próximo mes.